Podemos atopar piso a través do móvil e tamén parella. Ademais, a aplicación de citas máis coñecida descargada do mundo xa está dispoñible en galego. Tinder acaba de incorporar á nosa lingua os 60 idiomas que emprega. Ao sumar o galego, Tinder pretende fomentar a equidade lingüística e ser unha aplicación accesible a máis persoas dun xeito máis auténtico. A aplicación de citas máis grande do mundo segue medrando e acaba de incorporar 11 novas linguas, entre elas a galega. Sí que noto que aínda hai un montón de apps que non están en galego e eu, por exemplo, que teño móvil en galego, por defecto cámbianseme ao inglés e non me gusta nada, entón, bueno, paréceme ben. <laughs> Ah, todo o que se poda empregar en galego sempre é unha boa noticia. Creo que o galego está ben que se amplíe a todos os ámbitos e pois si este é un caso máis, pois sempre está ben. Non atopamos hoxe usuarios confesos de Tinder entre os galegos. Non. Pero sabemos de xente que sí. Non nos fai falta. Estamos atontados todo con las aplicaciones, no hemos perdido la frescura que había antes, no sé por qué. Nah, me da pena porque va la sociedad a un lugar que no sé dónde narices vamos. Porén, Tinder asegura que os seus usuarios galegos poderán agora vivir a experiencia das citas na súa propia voz e de xeito máis auténtico, chateando e navegando na súa lingua materna. Se te podes mover na túa lingua, sempre vais ligar mellor, non? Claro, aparte do acento galego é moi bonito, é moi atractivo. Hai moita xente que fala galego e non só castelán e xente tamén de Galicia ten que ligar, o sea que... Está moi ben, ademais, que estea o galego presente en todas as plataformas e pois moi ben que estea presente en Tinder <laughs> tamén. Tinder está presente en 190 países e dende o seu lanzamento deu lugar a máis de 100.000 millóns de coincidencias entre os seus usuarios, revolucionando o xeito de coñecer xente.